En plena época da vendimia, compañeiros, en Betanzos ábrennos as portas dunha bodega para falar dun episodio que esta semana nos deixou moi mal corpo. Ese falecemento dun home de 78 anos que apareceu morto nunha cuba de fermentación do viño, unha cuba un pouco máis grande que esta que temos nós aquí, pero quixemos comprobar que foi o que puido pasar. No proceso de fermentación do viño temos que falar de gases como o CO2, que produce ese propio azucre do viño, un gas que é bo porque protexe o líquido, pero que en caso de ser inhalado por un dos traballadores pode ser letal. Fixadevos porque viñemos ca nosa máquina de detección de CO2 e aquí fora nas instalacións os niveis están perfectos. O normal son unhas medidas entre 800 e 1000 ppm, partes por millón. Aquí ainda estaría por debaixo. Pero, sin embargo, se metemos este detector de CO2 dentro da cuba de fermentación do viño, Luís, imos ver que vai pasar porque é probable que os niveis se disparen. Sí, aquí hai un viño en fermentación dende hai unha semana, viño blanco. Que pasa? Que as levaduras normais nas uvas están transformando o azucre das uvas en alcohol, en CO2 e calor, e desprende calor. Entón, probablemente nestes momentos o depósito este cheo, temos a mitad de mosto, de viño en fermentación, e a outra mitad está cheo de CO2. Que pasa se un dos traballadores respira iso? Bueno, respirar un momento non pasa nada, pero digamos que se está dentro alguén dun depósito con esta concentración a 100% de CO2, morre, é incompatible ca vida. Imos a ver de que concentración falamos porque fixadevos, compañeiros, como pasamos duns niveis de 500 a 5000 partes por millón, moi por encima do tope permitido de CO2 que serían eses 1000. E para aínda máis corroborar esas palabras que nos acaba de decir Luís, esta tarde analizaremos ben todo o proceso de fermentación, perigos, medidas de seguridade, que foi o que puido pasar. Quedadevos con esta imaxe porque se eu prendo un chisqueiro encima da cuba non hai problema, vemos que sae a chama, pero conforme vou achegando eu non vou facer nada, queda sen chama porque aquí dentro non hai oxíxeno, vaise perdendo o oxíxeno. Pois isto será o que analizaremos esta tarde, que foi o que puido pasar e cales son os perigos dese proceso de fermentación do viño en plena campaña da vendimia. Moitísimas grazas, Salva, de contar